tampouco sucedeu. De todos os xeitos, ni tan sequera as funcións do propio Consello eran de excesiva utilidade, porque eran puramente informativas de elaboración de estudios solicitados. A realidade é que ni na lei ni no decreto se establecen medidas algunhas para fomentar a sensibilización social contra os maltratos animais. Ni medidas para a poboación en xeral, ni medidas adicadas a formación e educación de nenos e nenas en período escolar, ni tan sequera medidas en campañas como poderían ser nas épocas de Nadal, que sabemos xa todas e todos que cando se venden máis animais de compañía. Din que a madurez das sociedades mídese polo respeto que teñen cara a outras especies. Eu non sei se non é así, se é así, pero no noso país, como dicía, poucas cousas mudaron a favor dos animais e dos seus dereitos. Nos últimos anos, os datos por denuncias por maltrato a animais, sobre todo de compañía, multiplicáronse exponencialmente. E se ben parte diso, pois podería explicarse por unha sensibilización de algunhas persoas que denuncien máis a realidade que un incremento realmente notorio que indica que non se está a facer todo o que se debe. No último ano apareceron numerosos casos de cans tirados nos nosos ríos, atados polas patas, afogados, metidos dentro de bolsas e outros pois afogados cunha pedra ao pescozo. Ou mesmo tiroteos a cans e tamén a cabalos e tiroteos e envelenamento relacionados tamén pois coas épocas de caza que se reproducen a miúdo pois, pola nosa xeografía, cabalos con pesas e patas atadas, que xa se debatiu nalgúnha ocasión nesta cámara, cans e gatos abandonados polas cunetas e polos nosos montes. E outros tipos de maltrato pois, máis invisibles, pero máis frecuentes e máis arraigados, como poden ser animais que pasan a súa vida atados a unha cadea ou pechados nun cortello, nun canil ou nun cuarto con dimensións reducidas ou sin sequera ter suficiente luz natural. Ou mesmo animais que son obrigados pois, a criar de castración pois, para ter beneficios económicos. O peor é que non existe ningún control por parte da Xunta de Galicia dos datos de animais maltratados. Non hai un rexistro oficial. E en 2013 producíronse en torno a 13 milleiros de abandonos de animais domésticos en Galicia, segundo os datos dos propios colectivos e asociacións que recollen eses animais abandonados. Porque realmente non hai datos oficiais e parece que é un tema que non interesa a Xunta de Galicia. Bueno, e aquí tampouco demasiado. E non é certo, non é certo porque, como xa saberán as señorías, o colectivo Libera foi quen de recoller nestes últimos dous meses máis de 120.000 sinaturas para pedir que se endurecesen as multas por maltrato animal e apoiando esta iniciativa, como xa terían vostedes dado conta nos medios de comunicación os últimos días. Por lo tanto, nos consideramos que, tendo en conta este feito, os grupos da Cámara, incluído o Partido Popular, deberá votar a favor da toma en consideración desta medida, porque hai casos espeluznantes de maltrato animal no noso país e porque é un tema, ademais, de interese social. Están a pedir milleiros de persoas, milleiros de galegas e galegos ao traverso das súas asinaturas. A proposta que temos hoxe aquí consideramos pois, que deberá ser asumible por todos os grupos. Sinceramente, eu considero que incluso a lei deberá ser moito máis restritiva e contundente nos casos de maltrato animal. Considero e consideramos no noso grupo que deberá ser máis clara a favor dos dereitos e do benestar animal. Pero hoxe, o que traemos aquí é unha iniciativa de carácter básico, do máis esencial para mellorar ante unha situación moi grave que continúa empeorando alarmantemente. Propomos modificar esa contía das multas por infrinximento da Lei de Protección Animal, fíxense vostedes, que se está obsoleta, que non se tocou desde 1993 e os precios destas multas están fixados todavía en pesetas, fíxense vostedes. Pero é que ademais as contías son francamente ridículas. Unha infracción leve de 5.000 a 50.000 pesetas, ou seja, uns 30 euros. E son infraccións leves non alimentar ben os animais, facelos traballar en traballos que les causen dor, sacrificarlos en lugares públicos ou mantelos en instalacións inadecuadas. É dicir, obrigar a un cano ou a outro animal a vivir preso toda a vida pode sair polo módico precio de 30 euros. É absolutamente irrisorio.
As infraccións graves van das 50.000 unha pesetas ás 500.000 pesetas. É dicir, que maltratar violentamente a un can ou mesmo o outro animal, falo de cans porque é o máis habitual que se atopan os colectivos, ou mesmo causarlle amputacións, podería sair só por 300 euros. E as máis graves, de 500.000 unha pesetas a 2 millóns e medio de pesetas, sería pois maltratar un animal ata matalo ou organizar, pois, por exemplo, unha pelexa ilegal con el que custaría non só 3.000 euros. Entendemos, pois, que as sancións son moi escasas, xa é moi económico maltratar un animal e solicitamos nesta proposición de lei que esas sancións sexan elevadas, adaptándoas primeiro á moeda actual, segundo, acorde á economía actual e o resto de, terceiro, acorde ás propias sancións que temos no resto de legislacións do conxunto do Estado. Neste sentido, as infraccións leves ascenderían a entre 100 e 500 euros, as graves entre 501 e 3.000 euros e as moi graves de 3.001 euros a 30.000 euros. Pero tamén consideramos que, ademais, o maltrato animal obviamente non pode rematarse se non é con educación e prevención mediante a sensibilización da sociedade. Fan falla campañas informativas e formativas. Nos consideramos que, sobre todo, no caso da infancia, dende o respeto aos animais e o ensino dos seus dereitos, así como campañas específicas que, obviamente, a Xunta debería estar a desenrolar, poñendo énfase en que os animais non son xoguetes e teñen capacidade de sentimento e sufrimento. En este sentido, así o pomos por escrito nesta proposta, pensamos que deben ser as asociacións e os colectivos que xa levan moitísimos anos e décadas a traballar neste sentido, as que deben colaborar coa Xunta de Galicia ben para desenrolar estas campañas e tamén para a súa difusión e a súa posta en marcha. Non somos realistas e, como xa coñecemos o argumentario do Partido Popular, nesta lei propónse tamén que sexan precisamente os cartos extraídos destas multas polos casos de maltrato os que se empreguen para financiar esas campañas de educación e de sensibilización, de tal xeito que non existan gastos adicionais e, obviamente, a Xunta non pode utilizar o argumento do investimento como excusa para non poñelas en marcha, xa que nos consideramos que é a sensibilización, precisamente, a parte máis importante desta proposición que traemos hoxe aquí. Fíxense vostedes que, segundo os datos ofrecidos polos colectivos animalistas e as protectoras que recollen os animais abandonados e denuncian os maltratos, houbo, como dixen antes, al menos 13 milleiros de casos de abandono animal o pasado ano en Galicia, que se saiban. Falamos só de abandono, non estamos a falar de outros casos de maltrato. E eles e elas estiman que poderíamos estar a falar incluso en torno a 4 millóns de euros anuais de recadación con estas multas. Con iso, señorías, obviamente, pois chegaría e sobraría para facer as campañas de divulgación e sensibilización e mesmo incrementar a propia inspección para detectar os casos de maltrato, porque agora mesmo non se está a facer prácticamente nada. Por lo tanto, entendemos que unha proposta sinxela, concreta e económicamente sostible, pero sobre todo unha proposta moi necesaria. A nos, lóxicamente, gustaríanos que se tivese en conta e se votase a favor para a súa toma en consideración por todos os grupos. Pero non estemos todas con nós, por parte do Partido Popular, porque o pasado ano defendíamos en comisión unha iniciativa sobre tenza responsable de animais domésticos que era, ademais, igual que esta, moi sinxela e adicada precisamente a controlar as condicións dos animais domésticos para evitar os casos de maltrato e foi votada en contra polo Partido Popular. A mí, sinceramente, pareceume incrible. Sei que non a quixeron votar a favor por non admitir que non estaban a facer nada. Pero é que non están a facer nada en canto a sensibilización e protección. É que non está ni tan sequera contemplado ni na lei, ni no decreto que regulaba esta lei. A Xunta de Galicia nunca participou activamente na prevención do maltrato, polo tanto, entendemos que xa vai sendo hora e que non se pode continuar mirando a cada outro lado mentres vivimos nunha sociedade pois que acubilla feitos, como nos últimos meses, curiosamente, cando xa estaba en marcha esta recollida de sinaturas,
en que varios cans pues, fueron asesinados a tiros en Galicia. Así que, evidentemente, por eles, por los animais, y no por el noso grupo, solicitamos a los grupos que voten favorablemente esta propuesta. Nada más y muchas gracias.